O equipo de goberno levará mañá a pleno a aprobación inicial da nova ordenanza de circulación. A norma permitirálle ao Executivo poder realizar unha especial protección no uso das rúas peonís, onde se poderá restringir o paso dos vehículos, a carga e descarga ou os aparcamentos. Tamén permitirá regular a circulación de vehículos de mobilidade persoal, como poden ser bicicletas ou patinetes. Desta ordenanza fala de moitos puntos respecto á circulación, pero os máis principais, os máis reseñables, son que regulan as zonas azuis, que é unha zona de estacionamento por tempo limitado. Neste caso falamos dun tempo de estacionamento máximo de 1 hora e media. E ademais dunhas zonas express. Zonas express é tamén un estacionamento con tempo limitado, pero neste caso non máis de 15 minutos. Tamén fala de algo novidoso, que son as zonas verdes. As zonas verdes son zonas de estacionamento para residentes. É dicir, son zonas onde o estacionamento é moi limitado e, mediante resolución da alcaldía, se pode delimitar como zona verde e zona de somente poden aparcar ali os residentes. A redacción desta ordenanza e a pretensión de aprobarla en pleno responde a reclamacións que teñen presentado veciños e veciñas neste Concello sobre diversas circunstancias que trata de resolver. Dende o mercado de abastos se teñen solicitado as zonas express para facilitar o que a xente poda comprar e marchar e que veña máis clientela con maior facilidade. Temos moitas queixas da ordenación das zonas peonís, da afluencia de vehículos. Non está recollido hoxe en día que autorización deben ter, aínda que existe unha sinalización que pon vehículos autorizados, non se sabe cales son esos vehículos autorizados. Unha vez aprobado inicialmente, despois da súa publicación no Boletín Oficial da provincia, o novo regulamento deberá someterse a un período de alegacións antes da súa aprobación definitiva. Esperamos que se aprobe en pleno, por suposto, e se abre un período de alegacións, indicar a todos os veciños e veciñas que poden lela. Xa estuvo publicada, como obriga agora a lei, previamente a que se trouxera a pleno, pero é o momento de que a revisen se cadra, o mellor, os establecementos hostaleros poden ter maior interés, os comercios, pero, bueno, a xente en xeral pode facer calquera proposta de mellora que terá que ser avaliada e estudiada por parte do Goberno Municipal de cara a incorporala ou non. Dende o Concello confíase en que o documento poida entrar en funcionamento xa este verán.